Este arqueólogo Vigués nunca se imaginó la polémica que surgiría en la rotonda de Colla. Hace un año, de forma voluntaria, ofreció esta escultura para decorar la glorieta, un diseño al que llamó Nadadoras do Vento. La figura iría sujeta a una estructura de acero inoxidable, oculta con una fuente de agua, con lo que daría la impresión de estar en el aire. Crear cultura e arte por las ruas de Vigo, que. que hai moi pouquiña pouquiña arte, pouca pouca cultura na na rúa de Vigo, vamos. Porque me parece un sitio moi moi bonito ese o de Colla. Me parece un un sitio moi moi bonito, ya a rotonda esa me parece espléndida para poñer unha escultura. Con esa idea que partiu de seu hijo Xavier, se presentó en el Concello hace un año para proponérsela al gobierno local. Unha idea que se ocorreu ao meu fillo, que a mí me pareceu unha idea estupenda, eh, eh, levámona a cabo, fixemos o proxecto, e o presentamos ao concejal de cultura, e non tivemos resposta hasta ahora. lle pareceu moi ben, pero que xa avisaría. Su coste son 300.000 euros, moi lejos del, del Bernardo Alfajeme, que pretende colocar el gobierno vigués. Este artista cree que tampouco é o mellor lugar. O barco uf, sería un motivo enográfico pero mi o barco estaría no museo, no museo estaría moito máis axeitado que non na rotonda, vamos, nunha rotonda está tamén unha escultura que non un barco, vamos. En la reunión con el concejal de cultura, no le informó de la intención del gobierno local de decorar la rotonda de Colla con el alfajeme.